Nestes momentos, pois o que temos é o que podemos comprobar todos, unha nave que está a baleira, dos 10 postos sacados a concurso tarde, mal e arrastro polo goberno, únicamente axudicáronse 3, pero aínda así non están ocupados ni en marcha nestes momentos, é dicir, non existe ninguna actividade nesta nave 5 por culpa da inoperancia do goberno, e nos temos previsto no vindeiro pleno, no pleno da vindeira semana, elevar unha pregunta oral ao goberno o respecto de cal é a súa previsión o respecto deses 7 postos que aínda están sin axudicar.